Facer unha intervención de alcance como un trasplante, un cáncer, etc., moitos deles teñen que vender o piso e a casa onde vivían. Cuidado que a cousa marcha hacia aquí tamén, teñámoslo ben en conta. España non ten un problema de cartos, como acostumbran a dicir, non se pode contratar máis porque non hai cartos, porque se ingresa pouco. Non é un problema de cartos para financiar os servicios públicos. E aquí hai máis riqueza que nunca. Donde os mil millonarios, bate récord tanto que só 33.000 millonarios acumulan máis riqueza que o 39% da población. Donde as grandes fortunas, aquí, donde as grandes fortunas en Galicia crecen casi unha por día, para que digan que non hai cartos. O que pasa é que están nos bolsillos de quen están, que ese é outro tema. En Galicia crecen casi por día, é donde os impostos dos ricos pagan menos que os traballadores. Atención a isto, porque les pode dicir os impostos, claro, os impostos, pero os ricos pagan tres chicas, concretamente pagan do orden do 10%, mentras que un traballador medio non lle baixa dun 12%. Porque cando nos dicen por aí que van a baixar os impostos, ao mellor nos poñemos todos contentos que ven, pero non nos damos conta que para que a nós nos resulten 20 euros, aos grandes tenedores, aos grandes ricos, son centos de miles de euros o que lle corresponde. Non nos deixemos engañar por isto. Dentro o 2016 foron retirados da sanidade pública 53.000 profesionais sanitarios. Para así, que buscan con iso? Para así mellor poder justificar a privatización, que é do que se trata. E ojo a privatización, que pensamos, bueno, o que Mario que menos pode facerse unha póliza privada, pero ojo, cando veña unha enfermedade dura, un trasplante, un cáncer, etc., non nos vale de nada eso, porque ese tipo de contratacións privadas ao final convírtese nunha miseria, pero non para eles. Bueno, total, que se cargaron a 53.000 sanitarios, profesionais sanitarios